Contanos un pouco con que sensación, lóxicamente contento polo triunfo, que sensación te deixa o partido e que análisis fais ao respecto? Creo un triunfo moi sufrido porque, bueno, creo que o partido foi un hasta o noso gol. Creo que aí tuvemos o control, creo que desactivamos bastante a presión do Racing e fomos capaces de ter o control do balón e, bueno, pues, ter a situación bastante controlada e ter as ocasións que houbo no inicio. Si é certo que depois do gol nos faltou un pouco de tranquilidade. É certo que o Racing dá un paso adiante, capaz de a través do xogo aos seus extremos, capaz de hundirnos un pouco máis e cos centros laterais pois ir, non ocasións de gol, pero sí pois acercamientos. Bueno, aí estuvemos máis incómodos. Na segunda parte, no descanso, falamos de que había que recuperar un pouco ese control, de que había que ter o balón, que dar un paso adiante na presión pero bueno, pero realmente o xogo directo do Racing xa dende o inicio pois facía que o segundo balón se disputase en campo rival e aí creo que estuveron moi atinados e bueno, pois, a través sobre todo de accións a balón parado e dese tipo de situacións, aínda que creo que os centros laterais os defendimos ben, excepto ese córner que remata e que para Helton. Bueno, creo que sufrimos, bueno, creo que un partido que non podíamos gañar sin sufrir seguramente, non? E falabas de que o Racing de un paso adiante, ceicaís o Depor de un paso atrás, estaba bastante afundido na segunda. Sempre que un rival dá un paso adiante, outro dá un paso atrás. Outra cousa é que si me preguntas si foi intencionado, para nada, non? Nós queríamos seguir tendo ese control sobre o balón e aí pois a aparición por dentro de Mario, de Villares, xunto cos extremos cando aparecían dentro, pois no principio si nos dou esa superioridade, pero a raíz de ese minuto máis ou menos, pois empezamos a ter dificultades para circular por dentro e despois o Racing quería facer, como decía antes, quería facer chegar o balón ás zonas exteriores, aos seus extremos, que como basa o seu xogo ofensivo, pois a través de centros tanto de Naín como de Verpena, bueno, pois aí sí que, bueno, te obliga a dar ese paso atrás para defender ese centro e incluso ten a capacidade, sobre todo Ever ten a capacidade dese centro tan lonxano que se mete na área entre porteiro e defensas, é moi difícil de defender. Bueno, pois si ao final pois un pouco o partido nos foi obrigando a dar un paso atrás, no? Quixémolo corregir no descanso, pois un pouco poñendo acento no que fixemos no principio, volver a adiantar a liña defensiva, pero bueno, pero cando se poñía o balón en reinicio non éramos intentábamos presionar a saída do balón, pois o Racing tamén xogando directo pois se poñía en campo contrario, daquela tiñamos que defender aí e depois tamén evidentemente un partido que xoga moito co ambiente, coa atmósfera, cada acercamiento, cada ocasión do Racing pois evidentemente lle generaba máis enerxía, bueno, pois ao final tes que defender esa situación, non? Creo que pois hubo algunha contra, un remate de Zaca de cabeza ou, bueno, o córner no que o balón entra dentro, e, bueno, certas situacións nos que a contraataque podíamos ter algunha opción, pero, bueno, sí é certo que sufrimos moito na segunda parte. ¿Qué tal, mister? Adrián Cantal, en directo Carrusel Deportivo Coruña. Vamos por partes. O último, esa celebración dos xogadores. Non sei se esta victoria, sei que vas a decir que queda moitos puntos, pero sí pon moi cerca, non, ese objetivo da permanencia, incluso co resultado do hoxe do Eldense. Está, obviamente, unha redundancia, pero está moi preto, non, ese objetivo. Bueno, creo que a celebración dos futbolistas foi sobre todo de gañar un partido no que sufriron por momentos. Creo que gañar este tipo de partidos sempre che dá un plus porque hai outros partidos nos que posiblemente tuveramos moitas máis opcións e non fomos capaces de gañalos, non? O tema dos puntos, bueno, quedan todavía 27 puntos en xogo, sobre todo estamos nese sprint final das últimas 10 xornadas, todo sempre falamos cando inicia unha tempada de que hai que posicionarse para as últimas 10 xornadas, estamos nese sprint final e tratamos de exprimir os futbolistas para que, bueno, sobre todo porque ao final da liga, bueno, pois a posición na táboa nunca engaña, non? Daquela pois temos que facer ese sprint final e creo que a alegría dos futbolistas vai un pouco por aí, por unha parte polo sufrimento no campo nese final e tamén polo traballo que fan, que creo que merecen unha celebración así, non? Houbo varias accións polémicas que incluso xeneraron unha expulsión no teu grupo de traballo a un compañero teu. Non sei como as viches as accións que foron moi fuertes e que se pedían posibles expulsións, o de Mella, que quedou renqueante, ese gol que se anula, non sei se tes algo máis de información, sei que non te gusta falar do tema arbitral. Como viches hoxe esa segunda parte, tamén foi polémica para No, o Trenciña? Non quero, o sea, non quero entrar a analizar as accións porque entendo que sempre digo, non, que é moi difícil, non, e non quero analizar individualmente. É certo que moitas veces temos a duda de cando pode entrar o VAR e cando non entra, non, que aí é unha duda que a veces moitas veces temos e que non sabemos exactamente si entra, si non entra, pero non me gusta analizar porque creo que dende fora creo que supoño que se analizamos cada un sempre semos algo partidistas, non? Evidentemente cada un no seu, pero entendo que temos un pouco esa dúbida de cando entra o VAR e cando non, e a veces, bueno, pois sí que xenera nos banquillos ao ter as imaxes, pois, bueno, pois un pouco esas alteracións moitas veces, non? E, bueno, pois por produto deso foi a expulsión, pero, bueno, pero creo que bueno, non, o problema é que non temos moi claro cando vai entrar e cando non. O resto, xa que non me gusta analizar a labor dos árbitros porque entendo que eles queren facer o mellor posible e que nós, pues, evidentemente, tamén queremos facer o mellor posible e queremos gañar os partidos, non? Xa remato, crees que estás a conseguir que a xente non entenda as normas o xogo? Que, claro, non sabe cando vai a celebrar un gol, cando é expulsión, cando se anula, cando é un non penalti. Non por lo de hoxe, sino en global, eh? Sí, pero entendo que tamén moitas veces o regulamento pois vai un pouco por aí, non? A veces pois co tema das mans, co tema de, pero creo que máis o regulamento nos fai un pouco a veces non entender. Eu estuve aquí hai varias semanas co partido do Racing contra o Burgos e me fun ca idea de que non sabía que xa cando era man e cando non, non? Bueno, pero bueno, que lle vamos a facer? ¿Qué tal, Oscar? Pepe Torrente para la cadena COPE. Enhorabuena por la victoria. Más allá de eso, ¿os han dado alguna explicación de por qué lo anula? O sea, no de si puede entrar el VAR o no, que yo creo que esa es otra discusión que evidentemente se puede tener. Pero si os ha explicado por qué lo anula, si ve un agarrón, si ve una falta o no sabéis exactamente por qué lo anula. A verdad que non sabemos exactamente, non? O cuarto árbitro decía que pitara unha acción anterior ao golpeo de Joel, pero non sabemos exactamente. Oscar, igualmente está sendo perxudicado en demasiadas ocasións este Deportivo. Non sei se hai motivo para elevar máis queixas oficiais por todo este ano. Eu non me vou queixar, porque entendo que cando me sinto perxudicado e me queixo, seguramente non me queixe cando me sinta beneficiado. Daquela, pois creo que eu intentarei non queixarme cando crea que hai algunha decisión que non que me perxudica, porque tamén entendo que algunha vez nos beneficiará e aí estaremos máis contentos, pero bueno, creo que non é a miña labor, non, facer eso. E 1-11, xogou finalmente Tosic, debut como titular coa camiseta do Deportivo. Como valoras este partido, que claramente foi diferente ao de Elda? Sí, bueno, creo que estuvo a bo nivel, sobre todo porque tuvo moito traballo tamén e tiña no inicio pois un xogador enfrente pois con velocidade, con habilidade, un xogador que aperta a xogar a perna cambiada, pois salía para dentro e lle podía perjudicar a súa orientación. Bueno, creo que resolveu ben e nos axudou tamén no xogo aéreo que en algún momento do partido, sobre todo a segunda parte, pois foi importante. Hola, Óscar, Iago, do Diario de Ferrol. Quería preguntarche sobre o xogo duro que hubo no final do partido por parte do Racing debido á tensión. Agardábalo ou simplemente son accións do xogo para cortar as cosas? No, non creo que nunca ningún xogador, nin no Racing, nin outro equipo, pois teña a intención de xogo duro, non? Simplemente que moitas veces polas accións no partido, pola velocidade que traen os futbolistas e por querer cortar unha xogada a veces pasa. É certo que nos banquillos sempre pedimos que se miren cousas, pero entendo que non, para nada me parece que fora nada nin intencionado, nin por outra parte que fora buscado, non? Hola, Óscar, Patricia, Televisión de Galicia. Falabas antes da entrada neste sprint final. Quería preguntarche como chega o Deportivo a este sprint final, as últimas xornadas, e si agora que volvedes a estar a 9 puntos, agora mesmo, a 9 puntos da permanencia, a 6 da zona de playoff, se che dá medo que se volva a falar de mirar para arriba ou gústache iso? No, eu decía un pouco de Como está o equipo falando un pouco da celebración, non? Que me decíades antes ao final do partido, non? Creo que o equipo está nun momento no que cree no que fai, no que entende que estamos nese sprint final, que creo que non vamos ter tempo a pensar. Un ciclista, cando está no sprint final, non pensa si llevan dous ou tres detrás, intenta apretar os dentes, intenta pedalear o máximo posible. Nós trataremos de eso, non? De apretar os xogadores o máximo posible para pensar no siguiente partido, que é o Cádiz, non? E a partir de aí, pois valoremos, pero sí é certo que todos queremos chegar ás 10 últimas xornadas e aí apretar a xente o máximo posible para dende a humildade que temos que ter todos, sobre todo porque neste mundo do fútbol, en esta categoría, todos os partidos son extremadamente igualados, pois creo que ser capaces de encarando o siguiente partido, ser ambiciosos para intentar ganar o Cádiz, e sobre todo sabendo que non hai tempo a pensar moito. ¿Qué tal, mister? Xane Silveira para La Opinión. El Depor ha necesitado muchas veces hacer muchas cosas bien para ganar. Hoy ha tenido un partido de esos más duros, en los que, bueno, menos bonitos. También necesitaba esto el vestuario, una victoria, pues un poquito más de ese trabajo sucio, digamos. Sí, creo que os equipos, creo que xa dixen tamén algunha vez, creo que depois da victoria en Burgos, non? Que nos facía falta un partido así, donde nos últimos minutos, pois necesitáramos pois esos tres centrais para defender a dous dianteiros centros que poñía o rival. Este caso o Racing tamén nos meteu dos dianteiros centros no final, necesitar bueno, pois de ese traballo defensivo. Ás veces, cando non fas moitas cousas ben en ataque, ou cando con balón non estás ben, ou cando non eres capaz de estar en campo contrario, de ter o balón, de levar iniciativa, digamos, do que falamos de xogar ben, creo que tes que estar ben noutras situacións do xogo para poder sumar e para poder gañar, non? Creo que aínda que o equipo sufriu, creo que, bueno, pois no último tercio na área fomos efectivos e creo que sobre todo esa maneira de gañar, como diste, cando o rival vaise ca sensación de que estuvo ben, bueno, pois creo que tamén é importante para un grupo, é importante para o traballo, porque nesta categoría creo que hai moi poucos equipos que poidan levar o partido sempre na mesma dirección, non? Eu que, bueno, pois veño das categorías base, non? Do club e que estuve un ano en División de Honor, os partidos nesas categorías son sempre ou casi sempre nunha dirección, e creo que o fútbol de alto nivel xa non é solo nunha dirección, non? Hai que saber ou ter capacidade para contraatacar. Todos os equipos, cando vamos xogar, sempre nos falan da nosa transición, que somos capaces que con espazos ser moi efectivos, e lóxicamente traballan para evitalo. Daquela, bueno, pois creo que temos que ser efectivos tamén noutras situacións do xogo, e unha desas, pois moitas veces, cando un rival che mete atrás e che mete a defender cerca da área, pois tes que ser efectivo tamén, non? E creo que é unha parte que, bueno, pois que creo que fortalece os equipos e fortalece os grupos e tamén fai gañar partidos, non? Venga, la última ahí, creo que. Última. Óscar, quería tamén preguntarche por ese cambio que fixeches de Yeremay e de Mella de bandas, sobre todo na primeira parte, despois cando entrou Diego tamén volveuse a repetir esa circunstancia. Non sei que buscabas, cal é o motivo? Bueno, os cambios no principio non tuveron a mesma motivación que no final, non? No principio era sobre todo por buscar esa profundidade e ter bueno, pois un pouco a capacidade de que a través do intercambio de posicións de Pecha e Yere tuéramos profundidade na banda dereita e ter a Mella na banda esquerda, sabendo que a posición de Nema pois lle iba a permitir a Mella xogar máis aberto e intentar encarar nas situacións de un para un, non? De feito, bueno, creo que no inicio do partido por esa banda si tuvemos esa posibilidad e que depois a posición de Yere intentando estar dentro, fora, dentro, pois nos dá unha situación incluso que o gol ven desa situación, dun desmarco espacio entre central e lateral. Era un pouco por aí, non? Despois no final sí é certo que cando introducimos a Diego no campo intentamos introducilo na banda na que máis nos estaba atacando o Racing, porque para axudar defensivamente o seu lateral, en este caso, aínda que no inicio o cambio estaba pensado para que xogase na banda dereita no sitio de Mella, cando fixemos o cambio e tendo en conta que o Racing nos levaba pois 5 ou 10 minutos atacando moito pola banda dereita, pois tratamos de metelo ali na nosa banda esquerda para tratar de axudar a Nema e de cerrar un pouco o partido por esa banda. Bueno, pois creo que o traballo de Diego tamén foi bo neses minutos. Na previa advertías, Óscar, dos perigos do Racing. Agardabas este Racing que estuvo agresivo, intenso, agardabas este equipo, este Racing? Sí. Eu creo que o Racing fixo un bo partido, creo que xa dende a previa, pois lóxicamente, pois trataba un pouco de que o partido se disputase nun ambiente pois un pouco diferente aos outros partidos, non? Donde a clasificación pesaba máis, é normal que intentase pois que o partido foise un pouco a bueno, pois ese partido un pouco máis especial para a xente, un pouco máis especial para os seus aficionados. En ese caso, pois sí me esperaba un partido onde o Racing se volcara, donde o Racing a través das súas fortalezas, que repito, tanto no xogo directo cos puntas como no xogo en bandas e nos centros laterais, pois fixese que nós tuvésemos que defender moitas veces pois centros laterais, daquelas, claro, os centros laterais normalmente deféndese cerca da área, se depois non ganas o segundo balón, pois volves a defender outro centro lateral. Bueno, pois aí tiñamos que manternos firmes e contábamos un pouco bueno, con esa versión do Racing que creo que é a boa versión do Racing, que, bueno, non é a primeira vez que o fai, porque, bueno, vino aquí, repito, creo que os primeiros minutos da segunda parte contra o Burgos tuvo esa capacidade, creo que o día do Levante aí xa tamén tuvo a capacidade de cambiar o partido. Eu creo que nesta categoría, independentemente da clasificación, os equipos todos teñen armas para facer dano ao rival, e moitas veces, bueno, pues como vemos a clasificación, pues nos parece que non é posible, non? Pero, bueno, creo que hoxe o Racing é un exemplo, un exemplo de eso, vamos. Vale. Sí. Venga, gracias. Buenas tardes a todos. Damos comienzo a la rueda de prensa del entrenador del Racing Club Ferrol, Alejandro Menéndez. Por favor, identificaros con el nombre y el medio. Hola, Alejandro, Raúl Villares da Radio Galega para Galicia en Goles en directo. Canto esforzo, non? Canto sacrificio, canta paixón, canto fútbol puxo o Racing para encontrar moi pouca ou ningunha recompensa, mellor dito. Muchísimas cosas, no, muchísimas cosas. Todas positivas menos el resultado. Muy injusto, donde creo que los 20 primeros minutos, pues el Depor pues pudo hacer ese gol, yo creo que de una jugada aislada, y a partir de ahí yo creo que todo el partido es del Racing, ¿no? Mucho más superior en el segundo tiempo, pero bueno, ya solo por números iguala un poco la posesión de balón, pero luego ya por ocasiones, por llegadas, por ocasiones, centros laterales 26 contra 6, muchas ocasiones ahí pues, puedo decir pues muchas, ¿no? Los tiros de Naín, Álvaro Jiménez que no llega por poco, la otra que tiene Raúl, bueno, empujando mucho y yo creo que al equipo no se le puede ahora mismo reprochar nada porque ha hecho un gran partido. Imagino que se parece este Racing ao que ti queres, non? Que teña continuidade no xogo, que non se cometeron prácticamente erros, que é agresivo, que sabe cando combinar e cando ser máis directo. Non sei se se parece ao que ti queres. Sí, yo creo que todos tenemos la misma impresión, ¿no? Siendo objetivos, pues bueno, y dejando a un lado la clasificación, pues ha hecho, como dije, un gran partido donde le ha dado mucho contenido al juego, ¿no? Ha decidido bien muchas cosas, ha sido superior, ha controlado el partido, yo creo que ha controlado el partido, la sensación desde adentro era, pues, no solo que estabas dominando, que estabas siendo superior, sino también el control del partido, incluso no teniendo el balón, ¿no? Como digo, pues creo que solo le faltó pues empatar o yo creo que pudiendo empatar, yo creo que pudimos ganar, ¿no? También, ¿no? Al final es que no hay nada que reprochar porque ha sido un partido completísimo. Es un partido donde todo el equipo ha estado a un gran nivel. En defensa ha sido un equipo pues contundente, un equipo que ha jugado en campo rival, que ha apretado bien, que ha robado balones. En fin, yo creo que Que hemos sido un equipo que hemos dejado a un Depor gris, ¿no? Hemos dejado en un equipo que no nos ha hecho daño en ningún momento. Hola, Alejandro, buenas tardes. José Valencia, en La Hola. Voz de Galicia. Dime, Pepe. Al final todo se resume en lo mismo, es decir, os falta gol, es decir, pagáis muy caro un error que se cometa atrás, una pérdida de balón y arriba ocasiones y ocasiones, pero no hay quien la meta dentro. Bueno, yo ya sabéis que os digo objetivamente lo que pienso y lo digo antes y después. Y la falta de gol, pues, nos penaliza mucho, ¿no? Nos penaliza muchísimo porque te obliga a no tener un error. Al final hay un error que, bueno, hoy tampoco ha sido un error el gol. Al final es, bueno, pues te cogen ahí un poco abierto, pero ha sido un gran pase, un gran acierto y, bueno, pues al final la finalización, pues los jugadores más ofensivos del Depor, pues la tienen, ¿no? La efectividad la tienen, pero no se puede llamar error. Ahora, es que tienes seis ocasiones muy claras de gol. Ya no me agarro ni al posible penalti o que si hubo una mano o que si el empujón a Fran, no me agarro a esas cosas. Me agarro a que han sido ocasiones muy claras, ¿no? Y no hemos sido capaces. Y hoy más que nunca, pero ya ha pasado en Málaga y ya ha pasado las ocasiones que hemos tenido en un muy buen comportamiento la primera media hora en Granada, donde el equipo sigue mejorando, pero eso no se ve para nada en el resultado final, ¿eh? Y quería regalarle un triunfo a la afición. Bueno, al menos el equipo ha dado la cara, ¿no? Nadie le puede exigir más. No, no han entrado y no han entrado. O sea, te vas en ese sentido de que la gente dejó todo lo que tenía. Pues sí, el equipo, pues, se ha vaciado, el equipo, bueno, pues se va con una decepción grande porque quería ganar este partido. Habíamos hablado además de este gran ambiente, de este gran derbi que no tiene muchos partidos, ¿no? Y donde queríamos ganarlo, pues, para dar esa alegría a la afición, ¿no? No ha podido ser, pero sí es cierto de que hoy hay que agarrarse al equipo, ¿no? Yo creo que hoy hemos conseguido que la afición marchara no tranquila, pero sí que los dos fuéramos uno, ¿no? Porque creo que se ha sentido, pues, ha habido ese pequeño orgullo y ha valorado el esfuerzo, el trabajo y el acierto. Hola, Alejandro. Patricia, Hola, Televisión de Galicia. Patri. Quería preguntarte por la afición que respondió, a pesar de que en los últimos partidos la grada estaba muy, bueno, muy desangelada. Hoy se volcó la afición con el equipo, mucha afición también visitante. Bueno, cuéntanos un poco qué te pareció el ambiente. Pues me pareció increíble, ¿no? Cómo animó, cómo se volcó con el equipo, cómo por momentos, pues, ha querido empujar, ha visto el esfuerzo del equipo y, como dije ahora, pues en muchos momentos, pues tanto afición como equipo eran uno, ¿no? Empujando, entendiendo que le valía al equipo el empuje, se sentía protegido, ¿no? Se sentía, bueno, pues con la seguridad que te da, pues, alguien que tienes detrás y, bueno, al final, pues, ha habido una buena afinidad, ¿no? En un partido, pues, como digo, pues yo creo que importante, ¿no? Para los dos equipos y para la misma región, ¿no? Para la misma comunidad, que creo que ha sido un partido donde, bueno, todos marchamos, entre comillas, contentos, ¿no? Unos por la victoria, pero otros por el trabajo. Hola, Alejandro, Iago Couce, del Diario de Ferrol. También te quería preguntar un poco por cuando introdujiste los dos delanteros, que generaste aún más peligro. Da más rabia quizás el no haber acompañado con el gol esas oportunidades que generaron tanto Eneko como Álvaro Jiménez. Es que cuando estás ahí, después de que ves que, bueno, pues que el equipo estaba bien ajustado, pero había que refrescarlo, había que buscar otras opciones, otros posicionamientos, alterar un poco al rival, ¿no? De alguna manera, pues seguimos, como dije, pues jugando en campo rival, llegando por fuera mucho. La sensación nuestra era de saber que iba a llegar el gol. Para ellos era siempre un poco asfixiante, ¿no? El cómo defendernos, pero desde ahí sientes la incapacidad, ¿no? De decir: "Hostia, ¿qué más se puede hacer? ¿Qué más se puede hacer?". Porque al final es un pase a la red, es empujarla, ¿eh? En muchos momentos. Y eso, pues, como digo ahora, pues te genera, pues, una incomodidad grande, ¿no? Un malestar por no haber conseguido mínimo un empate, porque creo que el equipo ha merecido eso y más. También te quería preguntar por el rendimiento de Fran Manzanara, que fue el sostén del equipo, tanto en ataque como en defensa. ¿Qué valoración haces de su actuación? Yo creo que todo el equipo ha estado a un gran nivel, ¿eh? Porque quitando Joel, que ha tenido ha tenido dos acciones, yo creo, nada más. Vas jugador por jugador y yo creo que Bryce ha hecho un gran partido, los centrales han ganado los duelos, Buño ha sido muy vertical por ese pasillo, ha generado muchos espacios, ha llegado, ha finalizado con muchos centros, por dentro, como dices, Fran ha brillado, yo creo el mismo Señé en esa labor de rodillo hace un trabajo fenomenal. Los de afuera han estado brillantes y arriba pues han trabajado mucho, ¿no? Por eso al final el equipo ha hecho un gran partido, porque al final todos tienen un buen notable, ¿no? Yo creo. Y bueno, pues es un poco desilusionante pues estar hablando de esto y en la situación que nos encontramos pues te pega un pequeño golpe, ¿no? Te da mucha rabia, vamos. Estás traballando moito as accións a balón parado, hai que meter vos balós, hai que meter vos balós alí, pero o outro está funcionando, non? O que se está traballando. Por lo menos hai Bueno, posibilidad de remate. Tú ves muchos entrenamientos, ¿no? Y yo creo que ves la realidad del día a día, ¿no? Y ves que lo que se trabaja sale. El equipo yo creo que hace muchas cosas bien. Es cierto que lo que hablamos es al final todo acaba en que no haces el gol y que al final no haces el gol, no haces el gol y la situación de estar ahí, al final una ocasión te pueden hacer, como ha sido hoy, te hacen el gol y no ganas, ¿no? Pero no nos queda otra, o sea, al final el equipo trabaja muy bien, el equipo cada día yo creo que juega mejor al fútbol, maneja cada día más cosas, ¿eh? Hoy hemos tenido pequeñas transiciones, no muchas, pero donde nos han hecho llegar, que se trabajan, el juego posicional, hemos hecho yo creo que el doble de pases que el Depor, ¿no? Esos números están ahí y a partir de ahí, como digo, pues nos ayuda a llegar arriba y a ser un equipo mejor. Lo que pasa que no nos está dando, pues eso, ¿no? El fruto de todo ese trabajo no nos lo está dando pues la falta de efectividad. Últimamente estás utilizando moito a Raúl por fora. Gústache esa versión de Raúl Blanco máis desequilibrante por fora ou por dentro? Bueno, por semana trabajamos muchas variantes, ¿no? Y ya en el mismo entrenamiento, pues Raúl juega por fuera, también a pierna natural, como a pierna cambiada, y él se siente a gusto. Es una opción ahí que estamos viendo, además, que hay rendimiento y que también nos puede dar alternativas según el rival. Y bueno, sobre todo también resaltar que a lo mejor pues el caso de Raúl, ¿no? Yo juego aquí y aquí no quiero jugar, no, al revés, ¿sabes? Es que enseguida, míster, yo estoy cómodo aquí, aquí puedo jugar, puedo hacer esto. Por lo tanto, pues bueno, son cosas positivas, ¿no? Cara, bueno, a los partidos que tenemos y a tener una gestión de equipo que nos pueda dar variantes cara a cada partido y a según, bueno, entendamos que podamos jugarle al rival. A última por la miña parte, non sei se este partido é diferente, no emocional é completamente distinto aos últimos. E hoxe é o mellor partido. Que mensaxe para a xente, para que isto non sexa pois un día que estiveches mellor que outros e que este traballo continúe, non? Ese traballo está garantizado, entendemos, pero Es lo primero que hablamos en el vestuario. Pero con este nivel está más cerca de gañar. Sí, eso es. Ahora el comentario en el vestuario era ese: hay que seguir así, hay que seguir así, ¿no? Y bueno, yo entiendo la situación perfectamente, la entendemos todos, ¿no? Nosotros solo podemos hacer que trabajar y continuar y que el partido de hoy sea un referente, ¿no? Para seguir compitiendo e intentando pues ganar en Elche o ganar en Oviedo o venir aquí y ganar al Eldense. Para nosotros es ese jornada a jornada, partido a partido y entendemos que jugando así, ofreciéndole a la gente pues este tipo de partido, no solo con el esfuerzo, sino con el acierto, pues entendemos que podemos pues intentar que la gente tenga un poquito más de ánimo y al final pues todos somos del Racing y que todos estemos juntos, ¿no? Por supuesto, valorando también pues el que estamos ahí abajo y que entendemos que la gente pues esté muy disgustada. Pero lo único que podemos hacer es estar juntos en las malas y seguro que vendrán tiempos mejores, ¿no? Alejandro, y la frustración es grande, ¿no? Porque ¿cómo vas a hacer 9 partidos que quedan? ¿Cómo vas a motivarlos para que hay que seguir? Es una situación Pues complicada. Cuesta, no sé decirte que cuesta mucho trabajo, sí es verdad que hay mucho desgaste por parte del cuerpo técnico, porque ya hemos comentado que trabajamos mucho el aspecto mental, pero a la vez, yo soy franco, os digo que la gente quiere, que los jugadores quieren, que cuesta poco, ellos quieren llegar al final vivos, quieren ganar y trabajan para ello. Y no trabajan solo el día bueno de la semana, que entramos en la Malata, o el día que es regular, porque hay un trabajo más gris. Trabajan bien siempre. Y desde ahí nos cuesta poco, pero es cierto de que hay que estar en el día a día, hay que estar muy cerca a ellos, hay que estar muy encima, no solo en el colectivo, sino también en el aspecto individual. Y esa es la pelea. Yo ya dije que de aquí al final, vamos, todo lo que dependa de mí es cada día intentar ser mejores. Muchas gracias. Gracias.